O Recuncho dos Libros, o programa da Radio Pública Municipal no que imos repasar a actualidade da Biblioteca Pública Municipal Enrique Rivera Rouco. O Recuncho dos Libros, o espazo para a lectura de Radio Eume. Ola, que tal? Son Pepe Capelán e douvos a benvida unha semana máis a este Recuncho dos Libros, o espazo no que facemos un percorrido polas actividades que nos propoñen dende a Biblioteca Pública Municipal Enrique Rivera Rouco e, como en cada programa, acompáñanos a súa responsable, Anabel Alonso. Benvida, Anabel. Hola, bo día. Comezamos con nova semana, novo mes. Hai moitos cambios, temos cambio de autor do mes, temos novas seccións e novas propostas que nos trasladades desde a biblioteca, pero como estamos inmersos en pleno entroido, comezamos, se che parece, falando dese centro de interese que tedes dedicado a esta celebración. Pois sí, temos un centro de interese dedicado ao entroido, hai unha parte de infantil que está dedicado a libros que falan sobre o entroido, que temos bastantes, algúns moi interesantes, como por exemplo É tempo de entroido e de festa en festa, que é unha especie de álbum infantil con unha pequena copla en cada páxina, pero que cada páxina está protagonizada por unha ilustración enorme de un dos personaxes do entroido típico galego. Pois aparecen as máscaras, aparece o oso, aparece o xeneral, todos o rabechol, todos os personaxes típicos do entroido, que se van relacionando entre sí con esas pequenas coplas que acaban con un poema final no que están todos. E hai como dúas partes. A primeira parte é este tempo de entroido e a segunda parte que é de festa en festa, porque digamos que, claro, Galicia ofrece suficientes personaxes de entroido como para sacar 2 libros sobre iso. Pero despois tamén outros libros máis disfrutones, digamos, como os bolechas van de entroido ou un entroido para prelectores de libro de cartón que non ten texto, pero que se ven todas as imaxes do entroido, ou un libro de materiais didácticos sobre o entroido para nenos. E despois, aparte, temos como outro centro de interés en local, na sección de local, donde temos libros sobre o entroido, xa en plan estudios máis serios sobre o entroido para adultos, e tamén algunhas cousas de recetas de entroido, de cociña tradicional, ademais de algunha publicación local que hai sobre os grelos, e un pouco dedicado máis ao entroido clásico, digamos, e tamén con un punto local pensando na Feira do Grelo que acaba de pasar e na gastronomía. Digamos que é unha festa que na que a gastronomía ten moitísima importancia e entonces, pues, un pouco por aí. Pois aí queda esa proposta dese centro de interese baseado no entroido que aínda estamos inmersos nel e, bueno, sobre todo que aproveitaremos tamén, eu creo que o tema das receitas, porque aínda nos agarda un pouquiño de inverno, frío, para gozar desas bondades dos grelos e tamén supoño que das distintas sobremesas que ofrecen estes libros de receitas. E agora, se che parece, volvemos xa a estructura habitual deste Recuncho dos Libros e comezamos o repaso de actividades con ese luns de novidades, onde sempre nos achegades propostas para o público infantil e para o público adulto. Pois sí, nesta ocasión o primeiro libro que vos propoñemos para público infantil é Escritura, de Jesús Ortiz, que é un álbum para rapaces de máis de 9 ou así, e rapazas, e que é como un percorrido pola historia da escritura. Digamos que desde a prehistoria ata o día de hoxe. Como xurdiu ese invento que cambiou a vida da humanidade, como hai diferentes tipos de escritura e en diferentes sitios apareceron diferentes formas para expresarse, como hai linguas que non teñen escritura e o que eso implica, e todo con unhas ilustracións moi chulas de Sara Fernández, o texto é de Jesús Ortiz,
E se explica un pouco eso, que escrituras sobreviviron ao longo do tempo, como foron variando, como se instauraron, digamos, nos seus respectivos ámbitos lingüísticos, que a escritura é común a moitos ámbitos lingüísticos distintos. Escribimos igual en España que en Francia, que en Inglaterra, ainda que teñamos idiomas diferentes, pero non escribimos igual que en Xapón ou en China ou en Marrocos, ¿no? Entonces todas esas curiosidades sobre a escritura nun álbum moi bonito estéticamente e moi doado de ver e moi interesante. Creo que pode ser unha aposta chula para eses rapaces que lles gusta conocer, que queren saber cousas. Esa é a primeira proposta que nos facedes. Sempre nos facedes dúas. Tes algunha outra proposta máis para ese público infantil? Pois sí, temos unha proposta en galego, o Caderno de Roque, de Carlos Taboada, que está ilustrado polo propio Carlos Taboada, e que foi finalista do Premio Merlín no ano pasado, de literatura infantil, e para rapaces e rapazas de máis de 9. E, bueno, a historia de unha aldea que está agardando que chegue o tío Roque, que lles vai a contar as súas historias porque estuvo percorrendo o mundo e quedou en que había de volver para celebrar o seu cumpleanos, o seu aniversario, e contarlles como foi esa viaxe. E entón ese día chega unha caixa de correo donde ven o caderno do tío Roque. Estas son as propostas para o público infantil e pasamos agora para o que nos ofrecedes xa para público adulto. Pois sí, para público adulto ofrecemos vos en castelán a novela Alma Negra de Ivón Martín. Ivón Martín é un autor de Donosti que naceu no 76. Este libro é o cuarto de unha serie que está protagonizado pola mesma detective, Ane Cestero. As anteriores son La danza de los tulipanes, La hora de las gaviotas e El ladrón de rostros, que foron na biblioteca libros con moito préstamo e que gustaron moito. O seu autor é un rapaz que era unha referencia no excursionismo vasco e de repente deu o salto á literatura, e a literatura de intriga, e conta nesta novela pois como aparece o cadáver de unha muller que pretende reabrir unha explotación dunha mina que está pechada, e toda a investigación que eso implica. Supoño que terá tanto éxito como os anteriores, que foron libros que se prestaron moito. E a proposta que nos facedes de texto en galego? E a proposta de texto en galego é un clásico nesta ocasión, a Abadía de Northanger, de Jane Austen. Como xa comentáramos unhas semanas atrás, durante esta temporada temos un centro de interés sobre Jane Austen porque é o 250 aniversario, e esta novela está sacando a editorial Galaxia unha colección de clásicos universais moi interesantes, libros moi ben editados de libros básicos da literatura traducidos ao galego, e este Abadía de Northanger pois é a primeira novela que escribiu Jane Austen, que as editoriais non lla quixeron, digamos, e que se publicou póstumamente unha vez que ela morreu. E é unha novela un pouco máis fantasiosa quizás que as outras, máis claro, responde a unha Jane Austen moito máis nova e con moito sentido do humor e moita ironía. Se ten comparado a veces con Quixote, con Emma Bovary, por esta cousa desa persoa que está ensimismada na literatura e que cree que a súa vida pode ser como a das novelas, ¿no? E, bueno, Jane Austen sempre é unha maravilla para lela e sempre presta. E a oportunidade de ler estos textos en galego, pois non a debemos desaproveitar. Pois aí quedan esas propostas dentro do apartado de novidades. Saltamos o martes de cómic, posto que é día festivo, martes de Entroido, pero trasladámonos xa ao mércores de Entreversos. O mércores é o día que dedicades aquí na biblioteca á poesía. Pois sí, traigo vos nesta ocasión un libro que tamén é casi un clásico xa, que realmente é unha antoloxía de textos, que se chama Poetízate, de Fran Alonso. É unha selección de poemas galegos que está pensada sobre todo para o público xuvenil.
para inicialos na poesía e para desbancar determinados tópicos que temos respecto á poesía de que é moi difícil ou de que non nos interesa, de que non trata cousas que nos apetezcan ou, bueno, non sei. E por eso a selección que fai Fran Alonso é unha selección moi cuidada que ten textos dos grandes da literatura galega, o sea, desde Rosalía a Celso Emilio tal, pero buscando aqueles textos que el cree que poden ser máis atractivos para o público juvenil. E me parece que digamos que esa proximidade que teñen estes poemas, ese rollo máis amable, digamos, ou máis fácil de ler, pode levar a moita xente a iniciarse no camiño da poesía, e por eso me parece que a mellor é un título moi interesante. Fran Alonso, neste caso, que actúa como recompilador destes textos, pero que tamén é un autor moi interesante, porque recordemos, por exemplo, ten este libro de relatos males de cabeza, que nós somos fans absolutas de ese libro, e logo ten este libro de poemas tamén publicado nunha editorial, o sea, nunha edición juvenil, Cidades, que é un libro maravilloso e que foi referente na literatura galega. Entón, seguramente o seu gusto escollendo estes textos nos convencerá moito. Está moi ben esa proposta, non? Esa recopilación de textos da poesía clásica de sempre, pero pensando en achegalos a eses lectores, sobre todo de público juvenil, que se inician nun xénero que evidentemente pois non é pois moi aprezado, ou mellor polos lectores habituais, e que, como ti ben dicías, pois que hai xente que pensa que non a entende ou que é demasiado densa ou que non é capaz ou non se sinten capaces de disfrutala, e quizáis a través destes clásicos de sempre pois sexa unha maneira moi boa de poñerse en contacto coa poesía. E agora, se te parece, trasladámonos xa aos xoves, onde temos bastante actividade, porque por unha banda temos os xoves na Biblia, que xa son un clásico aquí da vosa programación, pero tamén sempre aproveitades para facernos unha recomendación de un libro que vai acompañado dunha obra audiovisual. Pois sí, este xoves en Xoves na Biblia temos a Luís Vallecillo, un músico que fai contacontos infantil e música infantil, que xa nos visitou en algunhas outras ocasións. Neste caso, o espectáculo se chama Neofalante e é como unha celebración dos 20 anos que Luís Vallecillo leva vivindo en Galicia e incorporado á cultura galega, ¿no? El non é galego de nacemento, e de como, por eso chama Neofalante, digamos, de como e é como un canto ao idioma e a apreciación de como hai que defender o galego a través do seu uso, ¿no? E a importancia de falalo, de lelo e de cantalo, que neste caso el nos vai a cantar un montón de textos, algúns propios e outros sacados da literatura galega. Sí, que importante tamén isto, vendo os últimos informes sobre o estado da lingua galega, non? Bastante preocupante. Fai unhas semanas asistíamos a esa masiva manifestación en Santiago en defensa do idioma galego, e é moi importante, non, achegar este amor polo idioma, sobre todo aos máis pequenos, que quizáis é onde máis froxa está a cousa agora mesmo en canto a falantes de galego, non? Sí, evidentemente, nós desde a biblioteca sempre temos como ese obxectivo, ¿no? Promocionar o máis posible a literatura galega e o uso da lingua. E non sei se os máis pequenos son os que menos falan galego, non o teño claro, o que desde logo teñen en menos prexuicios, e entonces ao millor, se conseguimos que falen galego dunha maneira natural, podríamos encontrar aí unha posibilidade de subsistencia. En todo caso, é certo que tamén nos vemos que o préstamo, que todo en galego é menor que en castelán, e estamos sempre intentando traballar nese camiño, ¿no? de promocionar eses textos e moitas veces de abandonar certos prexuicios, ¿no? Porque hai moita xente que cree que ao mellor lle vai a costar máis ler un libro en galego cando son galegofalantes. Entonces aí estamos nesa loita. Quizáis aí tamén ven esa túa recomendación, por exemplo, desta semana, de un texto dun autor universal como Jane Austen, pero
en galego, entón tamén é importante, non, que as editoriais sigan apostando por esa traducción ao noso idioma. Agora mesmo temos sorte porque se están empezando a facer moitas traducións de textos ao galego que antes non ao mellor non atopábamos tan facilmente, non? Non solamente de clásicos, senón de autores contemporáneos. Resulta estupendo poder ler a Jane Austen en galego, pero tamén resulta estupendo poder ler a Sally Rooney ou a Paul Auster ou a calquera autor actual, non? E tamén é unha forma de gañar falantes, se se poden achegar a literatura, porque hasta agora ler en galego implicaba ler solamente autores galegos, que está estupendo, pero tamén en castelán moitas veces lemos poucos autores en castelán, o que máis lemos son traducións, e entón tamén está ben poder ler esas traducións en galego. Pois aí queda esa proposta. E agora, se che parece, contanos cal é a vosa aposta esta semana por esa obra literaria que vai acompañada dunha obra tamén audiovisual, serie, peli, documental. Pois mira, é a semana dos clásicos, porque tamén vamos a recomendar nesta sección 100 anos de soledad de García Márquez. Aparte de que a novela é inmensa e maravillosa, xa pouco hai que decir dela porque todo o mundo a conoce, vamos a recomendar esta serie de Netflix que acaba de empezar, na súa primeira parte, que colle solamente unha parte da novela. Creo que está pensado que haxa catro que este repartir, digamos, a materia narrativa en 4 temporadas da serie. A serie está dirixida, entre outros, por Rodrigo García, o fillo de García Márquez, polo tanto pensamos que poder manter o espírito da novela de seu pai, e además que é un realizador maravilloso. Seguramente moita xente viu algunha das súas películas, Cosas que diría con solo mirarla, o Nove vidas, son películas maravillosas, e tamén é un autor que traballou en moitas series de televisión moi conocidas, en Lo Soprano, en A 2 metros bajo tierra, en 5 grados, moitas series, algunhas nas que dirixiu parte dos capítulos e outras que fixo, tamén colaborou nos guións e tal. E entonces non a vin aínda, pero outro día saleu unha conversa do Club de Lectura e parece que está moi ben e que a xente lle está gustando moito. O sea que é unha forma distinta de achegarse a esta historia tan envolvente que escribiu García Márquez. Pois, dende logo, unha proposta que parece unha aposta segura, por iso, porque é un grande clásico da literatura universal. E, se che parece, pois pasamos xa ao venres, o último día da semana. Entramos no mes de marzo, cambiamos de autor do mes e creo que tamén tedes algunha outra nova proposta referente a, bueno, pois literatura que ten que ver co noso concello, coa nosa comarca. Pois sí, inauguramos os venres unha nova sección que é na nosa vila, neste caso coa nosa escritora máis importante, digamos, que Medo Romero, e escollimos de Medo Romero o seu libro A ansia do lóstrego. Primeiro porque personalmente é un dos libros que me rechiflan de medos. Despois porque hoxe que estamos estes días que estamos envoltos, ou estes meses que estamos envoltos nas Pontes en toda esta polémica sobre chimenea sí, chimenea no, a mina, non sei que, e desde a ficción Medos tamén opina sobre a transformación que sufriu as Pontes debido a Endesa, e é curioso e é interesante ver esa opinión feita desde a ficción, e un libro maravilloso, e vai acompañando dunhas fotografías de Tonete López da mina, que tamén son moi interesantes, e a verdade é que recomendaría a toda a xente que ten preocupación sobre ese tema que lera este libro. Seguramente non coincidirá, moitas veces eso pasa, non? A mellor non coincide coa opinión de todos sobre o que hai que facer, e ela tampouco explica no libro que hai que facer nada, pero sí que ten unha visión distinta, e é interesante ver esa visión que está como que non é tan técnica ni tan tal, sino que vai máis, que é máis emocional, e me parece unha aposta interesante. Ademais desa proposta, tamén facemos ese cambio de autor do mes. Temos
un novo autor que nos vai estar acompañando durante todo o mes de marzo. Pois sí, adicamos o mes de marzo a Bernardino Graña, porque lamentablemente acaba de falecer a finais do mes de xaneiro, e bueno, é un poeta moi recoñecido a nivel de Galicia. Era un home maior, xa tiña 92 anos, chamabanlle o poeta do amor e do mar. E, bueno, foi catedrático de lingua e de literatura, ademais foi xornalista, participou ou foi un dos creadores do grupo Brais Pinto, e tamén o primeiro de presidente da Asociación de Escritores en Lingua Galega e un dos seus impulsores. Ten producción de todos os xéneros, ten poesía, narrativa e moitísima literatura infantil, e además tamén facía ensaios sobre outros autores, ensaios literarios. Foi membro da Real Academia Galega e levou casi todos os premios que se poden levar, o sea, o premio Abrente, o premio Pedrón de Ouro, o premio Merlín, o Celso Emilio Ferreiro. Entón, creo que ademais había certa relación, o sea, estuvo varias veces nas Pontes recitando. Sei, por exemplo, que os poetas do grupo poético Alalá lle teñen un especial cariño, e unha forma de rendirlle unha homenaxe é ler as súas obras. Moi ben, pois iremos vendo e percorrendo toda esa obra de Bernardino Graña durante todo este mes de marzo, pero por esta semana xa rematamos, así que moitas grazas, como sempre, polo voso traballo e polas vosas recomendacións. Nada, grazas a vos. Pois isto foi todo no recuncho dos libros de hoxe. Nos volvemos a vindeira semana con máis novidades e actualidade da Biblioteca Pública Municipal Enrique Rivera Rouco. Que teñan unha moi boa semana e lembren que, como dirían os da Ría, hai que ler, inda que sexa sempre o mesmo libro.